As preguntas, cada unha de nós facemos unha pregunta. Aquí as tres voces, igual que arriba, as tres voces, non cherei, non cherei, Encherei, no encherei, no. Non cherei, no. Encherei, no. E de novo aquí, que non nos vencerán. Vale. Entón, esto é E aquí tamén. Aí, Que non, que non, aquí tamén. Que non, Cada vez que apareza. Non nos vencerán, correcto. Vale. Bueno, sí, porque Lo así de sí, endo. ¿No? Esto sí, esto. Aí facede esa, repetide esta, Yoli. O corazón de bóveda, o corazón de bóveda caendo, Endo, endo, endo. O tronco esvaecendo, Endo, endo, ardendo. Bueno, eu creo que che parece? Eu Entón, penso que ese poema estamos coral facémolo aí sentadas. O resto dos poemas individuais, Pero a miña dúbida penso que aquí quedan sí, máis bonito. Sí, quedan máis bonito. Sí, queda mellor aí. Eu teño unha dúbida. Que? Creedes que as tres daremos chegada ao micro da mesa? Home, Nese se hai que proxectamos arrimarse. e nós somos xente de teatro, Hai que arrimarse moito. Hai que arrimarse. Arrimámonos. Moito. Bueno, como Probamos, a poden ver. vostedes ver, queridos amigos de Canal Cultura, aquí estamos ultimando ca mestra de teatro con Teresa Devesa e a miña compañeira e protagonista de Últimos hoxe, ensaios. Yolanda López. Entonces, bueno, pues estamos aquí cos últimos ensaios porque esto un pouco promete. nerviosas, pero Pero ese esto nervio entra positivo. dentro, Claro, antes de esto entra dentro do plan. Do plan. Bueno, nada, que esta é a Estamos previa. entre bambalinas. Que nos vais a ir de Creo que deberíamos maravilla. probar con un pouquiño de música. Pois veña, Se non imos á se non música. temos Mira, estanos chegando aquí o outro Armadanzas. Alá imos con Troitiña. Alá imos. Troitiña, está preparada xa? Será posible que se emburguellas ao revés? Veña, aquí imos alá. Polifonía literaria en si maior. Meu digno mar, que un día te feriron, agora unha nova marea negra asolaga a túa costa. A nosa terra, invadida pola miseria do arrepío. Negra, negro fume máis que nunca, lento veleno, mortal. Poderío asasinando o patrimonio do noso prado montañés. Sei que aínda choras o sal ferumei daquela desfeita sanguenta. Mar do noso mendiño trovador, mar vanguardista nos dedos de Manuel Antonio, profecía da escuma en Bernardino. María Mariño ondeando nas ribeiras briosas da noia medieval, seiva que asubía, fume esmeralda no Barbanza, onda pictórica, onda onírica de Urbano Lugrís, Rafael Úbeda e o cromatismo melódico na viola, espiga rebelde, pincel xeométrico en Marusa Mayo, que non haberá exilio para voso trigo, porque aínda cantades nos lenzos hercúleos a espida liberdade. Lois Pereiro na constelación do amor e da enfermidade, a cúspide do verso pétreo, cuspindo a metralla. O paraíso limiao de Antón Tovar, carballo que te converteron en bágoa, a terra e o niño no verso lírico, irmandándose cos canóns do Sil. Area dourada, pozo negro desleixado, Marcos Valcárcel ascendendo áureas no río e na gloria, eidos que latexan nas miñas veas refulxentes. Todo o país agoniza, arde na brasa, na muxica, feitizo tremebundo nos rostros impotentes do veciño loitador. Lapas inminentes na porta de almas puras que abranguen as mangueiras da forza, prendendo o honor, e así arriscades a vida para salvar a vida. Se Rosalía vivise, entregaría o corazón ferido, pero nunca dende a derrota. Se Pondal respirase, berraría puño ergueito dende os queixumes dos pinos ardendo na distancia. Se a voz furiosa de Curros espertara, as verbas chegarían para dicir todo e nada. Se Luis Pimentel erguese a voz, a nosa patria metrallada erixiría a forza ruda dos camiños. Se Alexandre Bóveda sobrevivise ás balas da ditadura, as súas mans serían semente na cinza do ameneiro. Que a Galiza mártir loitaría pola bandeira da liberdade inmorredoira. Os inocentes condenados á orxía da Caeira. O Alexandre, o noso fusilado, berraría dende as entrañas. As lavaradas da súa cruenta cegueira non lles deixan ver. E así se vai erguendo, amortallado na inxustiza, coa protesta nos beizos e a gorxa nos fusís, a bandeira da nosa redención, a coro Castelao. O coro polifónico da denuncia e o cándido piñeiro na testa do arborado. O corazón de bóveda caendo, endo, endo, endo. O tronco esvaecendo, endo, endo, ardendo. Política e natureza a un tempo, indignádevos, meu pobo, a coro Gesell, loitade contra a dictadura do mercado. Por que? Onde xacen os castiñeiros e as carqueixas? Onde aniñarán a rula e a pega? Onde crecerán os toxos e as camelias? Onde criminais do mar e da terra? Pero na voz do pobo galego non haberá rendición. Deixarei a miña osamenta petrificada nas cinzas do medo infame. E non, non nos vencerán. Perdereime na borralla do constructor que arrecende a crima e infamia. Collerei o caldeiro de auga impoluta. Enchereino, enchereino, enchereino. Arrincarei a raíz do culpable do séquito indeleble da falsa promesa sobre a que cuspirei auga limpa. Que non nos vencerán. Pirómanos, especuladores, ratas arnosas da cloaca urbanística, verdugos contaminados de indecencia, terroristas ecolóxicos, traficantes políticos de lixosa economía. Acabaredes cos recursos naturais e animais. O voso talante noxento demoderá especies autóctonas, vexetais e animais na terra e no mar. Enladrillaredes as costas e as praias, construiredes campos de golf para pobres privilexiados. Que non, non, non nos vencerán. Capitalistas que promovedes enriquecemento masivo a curto prazo, non sodes máis que mazá envelenada e fedorenta, a catástrofe do noso Edén, o deserto para o futuro que xa é presente, o mar sen vida, o bosque no seu pálpito tardío, a colleita perdida de xeracións labradoras e mariñeiras. Prometeo descendeu aos infernos e parece non volver. Pero o alento férreo da nosa dignidade asfixiará a hecatombe da vosa cobardía.